para a nosa sociedade. A exposición que estamos en este momento, a exposición dedicada ás letras galegas, dedicada a Begoña Camaño, que Begoña Camaño naceu en Vigo no ano 1964, morreu en Santiago no 2014. Foi unha nena con moitas preguntas, utilizou a palabra como ferramenta e o galego soou na radio na súa voz. Contou o mundo desde a historias, contou as historias desde o punto de vista das mulleres. Era Begoña Camaño e descubrir unha autora que soubo dialogar coa tradición sen someterse a ela. Unha creadora que abriu camiños para novas voces e que quixo facer da literatura un lugar para a liberdade, para a memoria e para a dignidade das palabras. Visto isto de Begoña Camaño, agora imos pasar a outra historia, imos escutar o himno das letras galegas, que temos a honra de ter aquí a Marina Sánchez, que é autora desa obra. Hai un paralelismo, para mí, un paralelismo moi importante con ela, por iso escollimos que viñese ela hoxe. Marina tamén foi unha nena con moitas preguntas, utiliza a palabra como ferramenta, usa o galego. Begoña utilizouno na radio, se vivira hoxe, seguro que estaba nas redes sociales, como que fai Marina, co seu canal Marina Sánchez Canal Cultura. Conta as historias ao mundo pois, a partir da visión das mulleres, que é o que fai Marina. Entón, agora, para empezar, vai nos cantar o himno das letras galegas, da que é autora da letra. É moi chulo, como xa escoitei máis veces, a mí encántame, e quixemos que os estivera aquí para honrar o día este. Marina, moitísimas gracias, Marila. Gracias, dadelle un aplauso a esta muller. Abres feito as nosas letras agochadas no baú. Van presas, van liberadas, van ardentes e amarradas o sentimento febril. E rompen as portas todas, e botan as vaguas fora, para voar como alvís. Repetido. E rompen as portas todas, e botan as vaguas fora para voar como alvís. Que a sombra no cubrir e a luz desprende sonora a voz que clama na aurora o brillo da aurora de abril. Verán e choran e acenan e soñan como sereas no mar, no miño e no sí, e agroman en fortes veas que fondan a fe da terra como auga no xardín. Galicia de norte a sur, ai, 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 viño que arde nun candil, amor a mano a veras, humilde ruidesa, cascos carballos serán, lúa, sol por estrela, brilla o arco da bella. Convidarme hoxe como diputado autonómico, pero sobre todo como persoa do colectivo de Novos Xente do Redor, que sabes que é unha revista que levamos uns cuantos anos facendo cultura dende unha cidade, Ourense, que se define por dúas cuestións. É unha cidade creativa e é unha cidade creadora, perdón. Era unha cidade creativa e creadora, agarremos que non pouco tempo volvo outra vez a ser.
Estamos neste momento, estamos no que se podría considerar un templo da cultura en Ourense, que é o Liceo, efectivamente. É o resgardo, esa guarida que temos a xente de cultura para poder seguir vivindo no noso fogar, que son as letras, que son as palabras, que son os selos, que son os cadros. Pouco máis, estamos nunhas celebracións. A verdade é que o ano pasado estiven, pero non me pude quedar hasta o final, e ás veces reflexiona e di que ricos somos en Galicia, como sabemos celebrar o noso, malia que algúns se empeñen no contrario, e é que un día fundamental para a nosa identidade, que é o 17 de maio, o facemos desde todos os ámbitos e dunha maneira poliédrica, con todas as facianas posibles, e entre elas está o ser. Nada máis. Moitas gracias. A Cecilia de Ourense, e a Julio que yo coñecedes, porque sempre está disposto a colaborar en todo, pois tamén que vais aquí, estar aquí na oficina principal e sempre disposto, bueno, pues, a participar. Como sempre, pois non me queda máis que dicirvos que agradecer a Sociedade Filatélica Miño por todo este labor que fan sempre, organizando estas exposicións, sempre fan con esa alegría que é super contagiosa, e eu creo que o mellor en Ourense non valoramos, creo que realmente o ben que nos fan a nosa sociedade aquí como cidade, porque sempre estamos provocando cualquier acto cultural a través desta súa paixón que é o coleccionismo de selos. Hoxe toca letras galegas, que de alguna forma sempre como un pistoletazo de saída aos diferentes actos culturais que se van facer estes días ao largo de Ourense, da comunidade, España no mundo, porque galegos non dicen que hai hasta unha lúa de disfrutar unha canción. E nada, creo que homenaxar a toda esta xente que defende a nosa cultura é maravilloso, e creo que é unha forma moi bonita de facelo a través dun selo, de homenaxar a esa xente que a través dos anos defenderon a nosa cultura. Engadir ao meu amigo e compañeiro Orlando, simplemente dicir unha cousa, a Sociedade Filatélica Miño fai unha labor, pois eso, super importante, reflexa nun selo algo moi curioso como que é a literatura. Entón, os selos creáronse para transmitir as palabras e agora é ao revés. Unhas palabras dunha gran Begoña Camaño, pois reflexase nun selo. Entón, pois nada, disfrutar das letras galegas, da nosa lingua e da exposición que está aquí para todos vos. Moitas grazas. Abaixo todo é as letras galegas. E as vitrinas tamén son casi todos temas gallegos. E arriba, no segundo piso, a primeira fila que hai aí, son todas donacións que beneficiaron á sociedade. Pero son donacións dos que xa non están. Porque temos donacións de xente que todavía está, entonces non nos coñemos, quedan po ano que ven. Este ano son da xente que non está. Por eso o título é O pasado e o futuro da sociedade. o pasado, que son as coleccións do de antes, e ao outro lado, a mão izquierda, os juveniles da hora. Están divididas en dos temas. Están escondidos por aí. Entonces vamos das donacións que están expuestas. A primeira é de Pilar Gallego, os hermanos Gallego, que nos donaron varias... Mirar para a cámara. Bravo, mataselada de Begoña Camaño. Bravo.